Buenos días. A principios de octubre de 1972, pues Manolo, que aquí está presente con nosotros, con Aniano, fueron los dos primeros dominicos que llegaron a Vigo. Poca gente lo sabe, pero alguna década antes hubo un intento de llegada a lo que el entorno de lo que hoy es el Museo Liste, donde se preparaba también alguna posibilidad. Eran tiempos en que Vigo empezaba a crecer. Aniano era un predicador a la antigua usanza que recorría España pues haciendo retiros, predicaciones, novenas. Y en Vigo el obispo entonces pues le propuso, ¿no?, una presencia de dominicos en un espacio que empezaba a nacer y a crecer, que es este barrio, este polígono entonces decíamos de Colla, ¿no? Y con esa intención, pues con ánimo, Aniano pues recogió a alguna de las personas jóvenes, que entonces era Manolo, y juntos se lanzaron a esta aventura de crear una pequeña comunidad de dominicos en este entorno de esa ciudad, ¿no? El contexto social, político lo conocemos, ¿no? Son tiempos en que ya el país veía el final de la dictadura, el año 72, un año famoso en Vigo por las huelgas y las movilizaciones del sector naval y del metal. Es un año también donde hacía muy poquito tiempo había terminado el Concilio Vaticano II y había efervescencia social, había efervescencia política, había efervescencia también eclesial, ¿no? Y en ese entorno, en ese contexto, pues los dominicos aparecimos en este barrio, ¿no? Muy poquito después ya llegó Emilio, un poquito después también Juan, y un añito, quizás, ¿no, Carmen? Un añito quizás después, pues las dominicas, con la excusa de montar una guardería, pues se hicieron presentes en este barrio también. Y juntos formaron lo que fue el germen de esa primera comunidad de dominicos y dominicas, que fue creciendo y que fue poco a poco descubriendo que yo creo la realidad les enseñó, ¿no?, que aquellas intenciones con las que venían debían de cambiar, ¿no? Que había un barrio naciendo, que había una gente llena de necesidades, que había un entorno que demandaba otra forma de mirar la realidad y también de ofrecer el Evangelio, ¿no? Y desde ese momento empezó a crecer este movimiento comunitario, entendido como nosotros entendíamos, como ellos entendieron, ¿no?, que debía ser, pues a la luz de lo que el Vaticano II había ido mostrando y con la intención de hacer crecer una comunidad cristiana distinta en un barrio que comenzaba a nacer, ¿no? Esos son el origen y el germen de esto que hoy vivimos, ¿no? Lo que vino después ya lo conocéis, ¿no? Años interesantes, importantes de construcción de la comunidad humana, de construcción del barrio, de colaborar en la construcción de ese barrio, años de construcción de la comunidad cristiana, años llenos de gente, llenos de vida, de efervescencia, de gente joven, y años que han ido pues mostrando también nuestro propio envejecimiento y la adaptación a un contexto social que hoy es muy distinto, ¿no? Nuestra intención y nuestro interés es siempre el mismo. Desde entonces hemos pasado y seguimos pasando distintas personas por la comunidad, pero siempre fue crear esta comunidad cristiana, hacerla fuerte, hacerla comprometida y hacerla, entendemos, ¿no?, pues fiel al mensaje del Evangelio de Jesús de Nazaret. Ha habido muchos testigos de todo este tiempo. Hoy hemos querido invitar a este primer acto, que es solo un aperitivo de lo que queremos hacer, porque la verdad es que la pospandemia nos ha dejado un poquito descolocados, ¿no?, y casi sin tiempo de reacción. Hemos querido hacer un primer aperitivo de lo que van a ser la celebración de estos 50 años de la presencia de los dominicos en la parroquia. Digo así porque técnicamente la parroquia existía antes, ¿no? Tres de estos testigos pues están aquí sentados hoy con nosotros, ¿no? Juan Andión es sacerdote de la diócesis de Tui y Vigo. Durante mucho tiempo fue el encargado del departamento de catequesis aquí y también en toda Galicia, y también durante una temporada, no sé si larga, fuiste vicario de pastoral. 16 años, no, poucos, ¿no? Poco de pastoral. Entonces es una mirada, nos parecía que este primer encuentro podría ser de miradas que de distintas posiciones, de distintas cercanías pudieran darnos, ¿no?, un dibujo de lo que hemos sido, de lo que somos todavía durante este tiempo, ¿no? Juan ha sido testigo de nuestra llegada, de nuestro desarrollo, ha tenido cercanía, incluso alguno de vosotros seguramente fuisteis confirmados por él, ¿no?
en algún momento siendo el vicario. Seguramente sí. Entonces, bueno, nos parecía que era una mirada interesante. No le podemos pedir a Juan que sea representante de la voz de la diócesis, que no lo será, pero bueno, quizás una mirada de lo que la Iglesia de Tui Vigo, de lo que hayamos podido participar, compartir, aportar o también a veces pues, entorpecer, ¿no?, su tarea, ¿no? Yo cuando hablé con él ya le dije que no esperábamos flores, que esperábamos pues eso, una mirada de alguien que nos conoce, ¿no?, a una cierta distancia, y que es parte importante, o ha sido parte importante, sigue siéndolo de la diócesis en la que nos movemos, ¿no? Al lado está Marta Souto, ¿no?, en este momento empleada del Concello de Vigo, o contra el Concello de Vigo. Bueno, empleada del Concello de Vigo, es en el Departamento de Normalización Lingüística desde hace muchísimos años. También ha sido, no sé si sigue siendo militante del Bloque Nacionalista Galego. Na actualidade non milito, pero colaboro no todo o que podo e isto no grupo de barrio das Travesas. Bueno, también durante un tiempo tuvo un friteo con la política y fue directora xeral de deporte de la Xunta de Galicia. Decir que foi a mellor da historia. Bueno, porque foi a única muller e entón foi a mellor. Como deportista receptor, eu penso que foi a mellor. Bueno. Gracias, estaba no guión. Bueno, pero lo que nos importa es que Marta ha participado en la parroquia durante muchos años, ¿no? Y gran parte de ellos en una tarea que a veces está oculta porque no vemos o no veis muchos, que es la educación de adultos, que desde el principio, ¿no?, en distintos formatos y distintos niveles, pues la parroquia siempre ha desarrollado, ¿no? Ya fue profesora durante mucho tiempo, pues entiendo que en el nivel de cultura básica y también en el graduado escolar cuando lo impartíamos, ¿no? Y bueno, ella ha participado de distintas maneras con nosotros y nos parece también una mirada muy interesante. Y a Rodolfo la mayoría lo conocéis, ¿no? Un chico nacido y criado en este barrio, nacido y criado también en la parroquia, durante muchos años participando y animando un montón de tareas aquí dentro de la comunidad, sobre todo en sus años jóvenes, pues hizo mucho por animar a la gente joven, ¿no?, a participar en distintas áreas. Luego ya nos hablará él, ¿no?, desde el ámbito ecologista, desde el ámbito del asociacionismo juvenil, desde muchas áreas estuvo participando y animando en las comunidades. Ahora estará en otro momento, pero bueno, es una persona siempre cercana y a la que nos gusta también escuchar. Bueno, son miradas, como veis, diversas, ¿no?, que nos pueden ayudar a hacernos una fotografía, un dibujo de lo que hemos sido. Ya termino diciendo que el interés de estas jornadas, ¿no?, de este momento y de otros que vendrán, no es tanto mirar hacia atrás con orgullo, con complacencia, ¿no?, sino descubrir lo que siempre ha sido nuestro interés, ¿no?, adaptar el mensaje del Evangelio al momento histórico que nos toca vivir. En un momento fue uno, hoy es otro, ¿no? Nos gustaría que esto nos sirviera no tanto para mirar hacia atrás con, no sé, un poco de nostalgia, sino para mirar al futuro con ilusión. Ojalá sea así. Venga. Bueno, se vos parece, agora por orde da aparición, imos escoitar aos convidados e convidadas, imos escoitar as tres testemunhas e logo xa abriremos unha rolda de intervencións para que pasar un ratiño de diálogo sobre a nosa historia e o noso futuro. Doulle a palabra a Juan Andión en primeiro lugar. Moi ben, pois bons días a todos, encantado de poder estar aquí con vos, ainda que non sei se sería eu a persoa máis indicada para facer esta presentación ou este eco da repercusión de 50 anos de vida dunha parroquia relacionada tamén con ese nivel máis amplo que é a diocese. Eu vou intentar sinxelamente desde a miña experiencia de relación tamén coa parroquia e de máis ou menos do coñecemento que teño das propostas que a parroquia foi facendo e a relación que iso ten coa diocese. Hai algún aspecto que é moi interesante, eu vou a determe brevemente en 3 puntos
En cada un deles vou a recoller sempre algún texto do Papa Francisco. É un aspecto moi interesante polo seguinte: os textos que vou a recoller son de A Alegría do Evanxeo, que o Papa Francisco publicou no 2013. Ben, e ides a ver como hai afirmacións rotundas do Papa Francisco que conectan desde a realidade, desde a experiencia da parroquia. É dicir, que planteadas algunhas das dimensións máis importantes que a parroquia se propuxo levar adiante e que as levou, dunha ou doutra maneira, agora atopámonos tamén con que o Papa di isto ten que ir por aquí. Daquela, algunhas desas cousas eran moi novidosas. E hoxe están propostas tamén a nivel incluso magisterial para intentar leválas a cabo. Por lo tanto, penso que iso é unha referencia ben importante. Unha primeira referencia que quero decir é a pequena historia de unha casa no medio das casas. Di o Papa Francisco: la parroquia seguirá siendo la misma iglesia que vive entre las casas de sus hijos y de sus hijas. Esto supone que realmente esté en contacto con los hogares y con la vida del pueblo, y no se convierta en una prolija estructura separada de la gente o un grupo de selectos que se miran a sí mismos. E un poquinho máis adiante o Papa di explícitamente: la parroquia es comunidad de comunidades. A que vos sona? Bueno, conservade esta descripción breve do Papa porque é importante. Xa o meu tocayo Juan aludiu ao nacemento da parroquia. A parroquia naceu antes da chegada dos dominicos aquí, en concreto naceu no ano 1958, a parroquia como tal. Foi atendida durante algún tempo polo párroco de San Martiño, de aquí. Un pouco máis adiante, no ano 70, reestructurouse o que sería o territorio concreto da parroquia e tamén se reestructuraron outras parroquias de Vigo. Nese momento fíxose cargo da parroquia, aínda, digo aínda porque non chegaran os dominicos, o párroco de Nosa Señora do Rocío. Ben, e no ano 72, cando o entonces bispo Monseñor Delicado Aeza, que chegara recentemente á diocese, e o padre Jacinto, provincial dos dominicos, asinan un convenio de colaboración para que veñan os dominicos a Vigo e que se fagan cargo desta parroquia. Propónse que cheguen a facer un templo, porque non hai. De feito, nos primeiros tempos, a parroquia estivo tendo as celebracións no instituto. Ben, como xa recordaba Juan, o primeiro párroco foi Aniano Gutiérrez e o vicario parroquial xa era Manolo Sordo, que o temos aquí. Un detalle curioso: planteouse o nome da parroquia e ao propoñer Cristo da Victoria hubo como un certo cosquilleo na colexiata, porque podía dar lugar a interferencias, a si se entendía que era o Cristo da Victoria aquelo. É moi interesante polo que significa xa de espírito e de estilo que nunha carta o entonces encargado párroco Aniano dille ao obispo: aunque pudieran los dominicos tener interés en que la parroquia llevara una advocación vinculada a su espiritualidad o a algún santo de la orden, ha de valorarse más su incidencia en los fieles. E os fieles, este barrio chamábase Cristo da Victoria. E sigue adiante o nome de Cristo da Victoria para a parroquia tamén, e ademais é interesante eso, porque eso significa xa, como vedes, unha actitude de escoitar máis a xente que non tratar de propoñer ou moito menos impoñer o que nos traemos, non? Que se chame Santo Domingo.
Ben, por que recordou isto? Pois para decir que a partir de aí chégase a realizar o templo con moito tempo de traballo e de dificultades, e o día 11 de abril ás 7 da tarde pois o obispo bendice o novo templo do 1981. Así, desta maneira máis significativa, cúmprese iso que decía ao principio. Xa temos a casa da parroquia no medio das casas do barrio, que era un símbolo fundamental. Segundo aspecto, un modo de presenza, o estilo de actuación. A mí interésame moito destacar isto, o estilo de actuación na parroquia. Di o Papa Francisco, fixadevos a rotundidade de algunhas das expresións do Papa, que seguramente as coñecedes xa, pero que creo que é moi interesante recordar aquí. Prefiero una iglesia accidentada, herida y manchada por salir a la calle antes que una iglesia enferma por el encierro y la comodidad de aferrarse a las propias seguridades. Y añade un pouquiño máis adiante. Más que el temor a equivocarnos, espero que nos mueva el temor a encerrarnos en las estructuras, en las normas, en las costumbres, mientras afuera hay una multitud hambrienta y Jesús nos repite sin cansarse: dadles vosotros de comer. Como vedes, estas palabras, que son do Papa Francisco, están ditas no 2013, recordo, e agora imos á historia da parroquia, desde esta clave que creo que nos señala. Básicamente quero recoller tres actitudes que un pouco expresan a maneira de que quere ser a parroquia e o estilo da súa actuación. A primeira dimensión sería a dimensión grupal e comunitaria. No 1980, a parroquia estructúrase de forma novidosa entonces como comunidade de comunidades. Está recollido nunha reflexión da parroquia, da comunidade, que di: nuestra parroquia queremos que tenga como base esta célula fundamental, la comunidad. Añade que sea unha comunidade reducida para que poida haber relacións humanas, etc., etc. E despois añade: deseamos además vivir nuestra fe con outros grupos, é dicir, non é únicamente crear grupos, sino que estes grupos se relacionen entre sí. Y para ello afirmamos que la parroquia es una comunidad de comunidades. ¿Vale? Esto, que é unha expresión que entonces resultaba novedosa, etc., despois foi evolucionando incluso algo, pero vedes que o Papa Francisco vennos a recordar: hai que facer da parroquia unha comunidade de comunidades. Entonces, efectivamente, vanse construindo comunidades. Non me deteño desto porque conocedelo mellor que a min, pero, bueno, hai comunidades religiosos e religiosas, comunidades de adultos, comunidades de xóvenes, comunidade de servicio litúrxico, comunidade de servicio catequético, acción social, grupo animador do movimento cidadán, onde están presentes tamén asociacións, ONGs e comités, etc. Ben, segundo aspecto, polo que se decía xa, os grupos e as comunidades pequenas non deben quedarse en si mesmas, senón relacionarse. Entón, falase de asamblea de comunidades, que ten como finalidade vivir unidos la fe, madurar en ella, celebrarla, comprometerse e tamén estudiar e colaborar propuestas de acción pastoral. E terceiro, elegir el Consejo de Pastoral. Es decir, está planteada esta asamblea de comunidades como un proceso de maduración e ao mesmo tempo como un elemento que vai axudar as propostas de actuación pastoral a través da creación do Consello de Pastoral, que sería outro elemento, o Consello de Pastoral, que tamén é un órgano que se estudiou durante tempo a partir daqueles anos primeiros
que empezou a parroquia tratouse de que fora unha realidade en todas as parroquias. Aquí na nosa diocese, por exemplo, hubo un ano no que no plan de pastoral a acción prioritaria era a constitución de consellos de pastoral en cada parroquia. Logramos o que logramos, eso sí. Pero eu non só son testigo, sino actor de movernos por toda a diócesis, de preparar un folleto sobre o que é o Consello de Pastoral, etc. O Consello de Pastoral, que aquí xa estaba planteado, e ben planteado, como representativo da realidade da parroquia. Por lo tanto, onde estaban os membros da comunidade de dominicos, dominicas, e despois representantes de distintos grupos. Non me entreteño porque senón sería moi largo, pero é así. É moi importante porque o Consello de Pastoral sería o que vai propoñendo e animando a pastoral na parroquia. É o Consello de Pastoral quen vai dicir... Isto sigue sendo unha realidade, sigue sendo verdad agora, non? Avanzouse máis desde aquel tempo na constitución de consellos, é certo, pero aínda non hai en todas as parroquias consellos. Bueno, outro, a asamblea parroquial. A asamblea parroquial sería xa toda a parroquia, é dicir, que nos documentos que entonces se elaboran para isto, fálase de todos os bautizados maiores de 14 anos, e hai aquí un elemento moi interesante que vou destacar enseguida. Residentes na parroquia e tamén aqueles que sin residir na parroquia forman parte de algunha das comunidades parroquiais. Bueno, por que digo que isto é moi interesante? Bueno, este sería un pouco a estructura mínima dita así moi a correr, como é normal, desa dimensión comunitaria, desa dimensión de actuar a partir da relación dos grupos e das comunidades. Bueno, entonces, compre destacar, primeiro, ese plantexamento de que se faga a parroquia comunidade de comunidades. Avanzando un pouco o tempo, non nos imos a parar nesto, evidentemente, pero chégase a discutir si comunidade de comunidades ou si comunión de comunidades, pero, bueno, en todo caso, que sí aparece, claro, como un proceso que posteriormente se foi afondando e que moitas outras parroquias intentaron levar a cabo, é que haxa grupos reducidos que se interrelacionan e que constituyen a parroquia. Segundo, quería destacar isto que decía de que forman parte da asamblea parroquial non só os que residen na parroquia, senón tamén aqueles que participan nos grupos parroquiais sin residir. Fixadevos que curioso tamén que actualmente, o sea, de 2020, nun documento da Congregación para o Clero, dice: el territorio ya no es solo un espacio geográficamente delimitado, sino el contexto donde cada uno desarrolla su propia vida. Entonces fala de territorio existencial, poniendo comillas a isto, territorio existencial. É dicir, que non é únicamente o xeográfico o que importa. Ben, primeira dimensión, a comunitaria. Segunda, a dimensión celebrativa. Vou a decir simplemente estas cousas escuetamente. Unha comunidade viva fomenta unhas celebracións que nacen da vida e que levan á vida. Na celebración ten que estar presente a vida da comunidade, senón non é unha celebración auténtica. E ao mesmo tempo a celebración debe levar á vida e mover a vida. Un signo, sencillamente. Todos os dominicos que estaban aquí, ningún nacera en Galicia, que eu sepa. E, sin embargo, propuxéronse que había que incorporar o galego nas celebracións. Como signo, sencillamente. Porque é o que a xente utiliza, ¿no? Bueno, pois eso é importante. Segundo aspecto, unha comunidade viva fomenta unha celebración participativa. Na parroquia sí que se buscou sempre a participación. Outro signo, así como puxen o signo do galego, outro signo aquí. Xa moi ao principio, no ano 81,
pídenlle da parroquia ao obispo, solicitan autorización para que haxa alguén que dea a comunión, que axude a repartir a comunión. Hoxe isto vémolo como cousa normal, pero daquela era moi novidoso. Bueno, pois xa daquela piden esa autorización ao obispo para que laicos, persoas laicas, poidan distribuir a comunión. E hoxe, tamén novamente un puente á actualidade, o Papa Francisco, falando dos ministerios laicais, acaba, por exemplo, de aprobar o ministerio para catequistas. E xa hai catequistas con ministerio. Non nos imos a entreter agora de que significa eso, pero significa un asumir que realmente haxa esa participación dos laicos e, ademais, que esa participación sea recoñecida e non unha cousa que fai un cura desnortado, non? Ben, tamén unha comunidade viva ha de ser unha comunidade aberta, unha comunidade que non se queda pechada en si mesma, senón que se abre aos demais. Outro signo, esta comunidade do Cristo da Victoria participou de sempre, por exemplo, na Romaxe, que é un encontro a nivel de Galicia, etc. Bueno, pois son signos que mostran esta apertura tamén. Bueno, dimensión comunitaria, dimensión celebrativa, dimensión social. Quizás sexa o aspecto máis visible da parroquia. He visto, digamos, desde fora dela, quizá o que máis chama a atención. Desde o principio xa, isto foi unha realidade tamén. Por exemplo, as instalacións da parroquia sempre estuveron, penso que sempre estuveron, que eu saiba, abertos a acollida de todas aquelas realidades da vida do barrio e que axudaban á vida do barrio. Bueno, ademais da comunidade cristiá, nos propostas que fai a parroquia, fala do movemento cidadá do barrio, é dicir, a dimensión máis interna desde o punto de vista pastoral e a dimensión de comunicación, etc., co barrio, non? Para, fundamentalmente, por unha parte, a veces, acompañar movimentos e movilizacións do propio barrio, noutros casos incluso encabezar esos movimentos por parte da propia parroquia e sempre estar no medio da xente. Bueno, isto creo que foi tamén unha constante no traballo da isto. Creo que me estou alargando. Vasme botar... No. É que dame a tentación. Hai como signo tamén... Hai como signo tamén un documento moi interesante, significativamente, porque a veces os signos son importantes, non? Que é unha carta que é do ano 1976, polo tanto, moi ao principio, da Asociación de Veciños. Unha carta ao obispo. De que? Desta Asociación de Veciños ou de la otra? Ai, no, do ano 76. Do ano 76, no. Pero, bueno, eu non me meto coa... Non fago valoración da... Sei que era a Asociación de Veciños dese ano, 76, que lle escribe ao obispo. A ver, son cousas significativa simplemente. Dille que vese que o obispo tuvo unha reflexión que publicou, incluso saliu nos medios, etc., non? Su reflexión pastoral, acabamos de leer su reflexión pastoral sobre Vigo y sus problemas. Agradecerle en nombre de toda la parroquia que haya hecho mención a problemas tan graves que tiene planteados nuestra ciudad. Y como usted sabe, nosotros no somos una excepción. En este barrio se da una toma de conciencia cristiana para la participación responsable para hacer del barrio, como usted muy bien dice, una obra del hombre para el hombre.
Especialmente le agradecemos sus palabras porque nos consta que en algo habrá influido la entrevista que mantuvo con nosotros en su reciente visita al barrio. Sepa que cuenta aquí con un grupo de vecinos prontos y abiertos a seguir dialogando, etcétera, etcétera. Bueno, ¿por qué cito esto? Bueno, pues porque me parece que significa básicamente a lo menos estas tres cousas. Un protagonismo dos laicos, que neste caso toman a iniciativa de escribirlle ao obispo para dicirlle os problemas que el citou, que tamén nos hai no barrio, e que están dispostos e queren dialogar, que están dispostos tamén a traballar por eso. Tamén a relación, supónse, que da parroquia con esta asociación de veciños, que non é unha asociación propiamente religiosa nin a isto, sino que a parroquia, polo tanto, non está pechada dentro de si mesma, e, bueno, un certo feeling parece que hai aí entre os veciños, o obispo e tal, créase aí unha relación que me parece que pode ser interesante. Mostro simplemente como signo desta realidade. Bueno, por citar simplemente, isto tamén tendero vos na vosa conciencia moito máis presente, pero eu digo para sinalar como efectivamente a parroquia non estaba pechada á realidade do barrio, senón todo o contrario. Accións concretas, por exemplo, solicitude do semáforo, a Bouza Enosa, a rotonda de Alcampo, a solidaridade co terceiro mundo, cos inmigrantes, a presenza no cárcere, a Asociación de Mulleres Dorna, a Oficina de Dereitos Sociais, o Centro Cultural Rueiro, Comité Óscar Romero, etc. É dicir, accións que desde outras mentalidades e perspectivas dice, eso non lle toca á parroquia. Que isto é unha das cousas que se teñen dito moito, non? Bueno, pois o Papa Francisco, novamente, fago este puente, di, nadie puede pelear la vida aisladamente. Se necesita una comunidad que nos sostenga, que nos ayude, en la que podamos ayudarnos unos a otros a mirar hacia adelante. Qué importante es soñar juntos, dio Papa. E añade algo despois que a mí, visto desde esta perspectiva de relación parroquia-barrio, parece moi interesante. Dice, cada uno con la riqueza de su fe o de sus convicciones. Vedes que son dous aspectos. A fe, non todos teñen a fe, teñen unhas conviccións. E iso pode unirse se hai voluntad de traballar xuntos. Cada uno con su propia voz, todos hermanos. Me parece interesante tamén destacar isto. Bueno, aquí quixera, permitídeme un recordo que quero facer, que efectivamente os dominicos teñen aquí un papel destacado en toda esta movida, pero tamén as dominicas. No ano 75 incorpóranse, o sea, moi ao principio, incorpóranse formando equipo cos dominicos e traballan, acaso, sobre todo nos primeiros tempos, máis na promoción integral da muller, porque entonces había menos movida neste terreno. Bueno, eso permanece, pero quizá ao principio máis nesto, pero tamén integrándose activamente nas diferentes comunidades, na animación litúrxica, nas canles de formación, nas actividades culturais, nas diversas plataformas e programas de promoción, etc. Por tanto, eu quixera decir gracias a todas as dominicas que entregaron o mellor de si mesmas ao servicio deste barrio durante estes casi 50 anos, e se mo permitides, se non, pois xa o digo igual. Eu quixera dar gracias especialmente a Carmen, que prácticamente leva 50 anos dando a vida por as persoas deste barrio. E quero recordar a Marina, que entregou a súa vida neste camiño.
por suposto, esta referencia non merma para nada a referencia aos demais. Pero por non entreterme máis. Ben, terceiro aspecto, a ver se rapidiño, porque senón, sería o que eu chamo participación de alcance diocesano. Nesa idea de que a parroquia non debe estar pechada en si mesma e que as persoas que traballan nela tampouco, hai unha serie de accións e de participacións directas que van máis alá da parroquia, que están no ámbito diocesano. Tamén aí o Papa Francisco di, la pastoral en clave de misión pretende abandonar el cómodo criterio pastoral del siempre se ha hecho así. Eso non é razón fundamental para nada. Invito a todos a ser audaces y creativos en esta tarea. Por lo tanto, hai que romper tamén esa... Y lo importante es no caminar solos, contar siempre con os demás, etc. Bien. A Comunidade do Cristo da Victoria nunca foi unha comunidade nese sentido pechada en si mesma, senón aberta ao traballo e colaboración a nivel de diócesis. Simplemente indico onde se percibe ou eu percibo esa participación. E de xusticia quero destacalo de maneira agradecida. Clases no seminario, digo, dos dominicos, por exemplo, ¿no? Clases no seminario, clases de religión no instituto, colaboración con Cáritas diocesana, colaboración na Confer diocesana, colaboración no cárcel de Alhama e colaboración na Pastoral da Saúde, participación activa no arciprestado, asumindo tamén o servicio de coordinación que supón o ser arcipreste, participación directa tamén no Consello de Presbiterio, participación no Consello Diocesano de Pastoral e varias accións que a min me tocan moi de cerca, que me tocaron, como é colaboración na Escola de Teoloxía e Catequese, que se organizaba desde Catequese, colaboración directa de unha dominica no Secretariado Diocesano de Catequese, estuvamos ali traballando xuntos un tempo, de Caleruega, estudio sociolóxico sobre catequese, amigo Emilio, que foi un estudio de alcance para toda Galicia, especialmente tamén da diócesis, un estudio feito con Emilio e o seu equipo. Outro estudio uns anos despois, no 85, sobre familia e catequese, tamén realizado por eles, promovido polo equipo das delegacións de catequese de Galicia. A participación nas asembleas diocesanas de catequese, que participaron sempre. E quero destacar tamén, moi activamente, a participación activa no sínodo diocesano do 2002 ou 2006. Tuveron presencia directa membros desta comunidade xa na Comisión Xeral Preparatoria, que eran 50 persoas representantes de moitos esos para organizar o propio sínodo. Bueno, pois aí había alguén da Parroquia do Cristo da Victoria. Na Comisión Técnica Cuarta, Comisión Técnicas eran as que un grupiño de 7 persoas que organizaban os temas. Pois na Comisión Cuarta había 2 persoas desta comunidade, non dominicos, necesariamente, non sempre, seglares. Nos grupos sinodais, nesta parroquia houbo 18 grupos sinodais que supuxeron a participación de unhas 180 persoas na Asamblea Sinodal. Bueno, quero dicir que estuveron presentes aí de maneira activa. Para rematar, 50 anos despois da súa inauguración como parroquia a cargo da familia dominicana, compre dicir que a comunidade parroquial foi quen de crear, creo eu, unha identidade definida, de ser un referente non só eclesial, senón tamén social, de crear non só comunidade cristiá, senón tamén barrio e sociedade. Sen dúbida que ao longo deste camiño houbo luces e tamén sombras, e certamente conflitos que afrontar nese complexo proceso de construción da comunidade, que aínda con tanto traballo e dedicación
mágoa non poder dicir xa chegamos á comunidade perfecta. Aínda non. Aínda queda camiño por diante. Juan, amigo, tes que seguir colaborando para animar a que ese camiño se vaya facendo. Agradecemos o traballo feito e o que aínda está por facer para levar a cabo o proxecto de ser, a que tamén vos sona isto, comunidade cristiá, popular, comprometida. Bueno, pois, alcanzar eso en plenitude aínda dá que facer. Desexamos que neste camiño a comunidade do Cristo da Victoria siga a enriquecerse e a enriquecer cos seus aportes e iniciativas a Igrexa que camiña na diocese de Tui Vigo. Graciñas. Moitísimas gracias, Juan, pola túa testemuña, pola túa intervención, que, bueno, serve para lembrar, penso que en moitos casos coñecer e, sobre todo, recoñecer a nosa historia. Imos seguir nesta liña, imos escoitar agora a Marta Souto González. Moi bo día a todas e a todos, e graciñas sobre todo por facerme estar aquí, por convidarme a reencontrarme coa parroquia, que para min, non sei, foi un momento de moita aprendizaxe. Sobre todo, eu resumiría un momento de moita aprendizaxe, como agora, e escribín porque quería relatalo dende o máis dentro e non quería atrapallarme a hora do relato. Cando me chamaron para participar, me dicían que sobre todo como cheguei aquí e que sobre todo me centrara no labor que comentaba Juan do traballo da cooperación, da pertenza neses momentos ao movimento cidadán e sobre todo a ese grupo de persoas que traballábamos por darlle oportunidades a quen por certas circunstancias da vida pois non puido ter de acadar o graduado escolar. Eu non era da parroquia, non son da parroquia, eu son do barrio do barrio de San Amaro, do que era o barrio de San Amaro, que agora, froito dese progreso de cemento e de asfalto, desapareceu, pero era un barrio que en pequeno podería supor moitos puntos de semellanza ao que eu coñecín, vivín nesta parroquia. Éramos un barrio cativo, pero que todos éramos un. É curioso, pero todos sabíamos das necesidades, dos logros, das alegrías, porque estábamos moito, vivíamos na rúa, abríamos as casas. Eu podía entrar na casa dun veciño, dunha veciña, sen problema ningún, e, sobre todo, por unha mensaxe que sempre había na miña casa, que era temos que ver os uns polos outros, non? Nada de vivir de portas pechadas, senón abertos ao que era e o que eu coñecía daquela. Estou falando dunha rapaza nova, pero que coñecía ese abrir as portas, ese compartir e ese, sobre todo, estar pendentes os uns aos outros, porque era eso o que vivíamos no barrio de San Amaro. E iso foi o que eu sentín aquí na parroquia e o que me atrapou nese bo sentido, non? Nese xeito de como vivíades, de como se vivía nesta parroquia. E, polo tanto, aquí cheguei por dúas canles, podo dicir, non? Por un lado, eu daquela daba clases no colexio no Amor de Dios, hai monxas, non, que colaboran, que pertencen a esta comunidade. Recordo a Carmen, a Inmaculada, a Azucena, que está aquí, e que un día me dixeron, nada, achégate, pasa pola parroquia, ven por ali, e vin a unha das moitas actividades que aquí se facían, e xa, como que digo, bueno, pois me vou achegando, me vou arrimando, non? E outro xeito polo que entrei aquí na parroquia foi por dous compañeiros daquela do PSG Esquerda Galega, Amparo e Carlos, que logo Amparo ademais foi compañeira miña no traballo. Daquela, bueno, pois
facíamos moitísimas cousas xuntos, eles sí que eran daqui da parroquia, e aí, con eles, pois vin un día a unha desas reunións do Movemento Cidadán, e logo xa os martes, creo recordar que tiñamos esas reunións os martes, aí, bueno, era na zona de arriba, pero que era parte da mi, non sei, eu creo que era, que eu estaba desexando que chegase xa outro martes máis para vir aquí. E xa digo, nunca, ninguén, non somos todos dali de San Amaro, e ademais, bueno, como agora ten un polo de atracción, porque meus pais, cando tiraron a casa, quedaron cerca, a miña irmá quedou cerca, meu irmán, ainda que vive en Valencia, colleu e vive cerca, e eu vivo ao lado, é dicir, que é ese polo, pero que este é outro sentir de barrio moi, moi parecido ao que eu vivín de cativa. Entón, xa digo, vin por esas dúas vías, e como dicía, revivía aquel hai que ver polos demais. Eu, para min, foi o que máis me fixo e me fai sentir na parroquia. Vou falar sobre, pois eso, sobre a miña experiencia, tanto no Movemento Cidadán, o noso barrio, como nas aulas para persoas adultas. E foron moito, bueno, para min foi unha época de moita aprendizaxe, foron varios os anos nos que participei no Movemento Cidadán, e recordo aquelas reunións dos martes, recordo o compromiso de todas as persoas que formaban parte desas reunións, o compromiso con o pouco ou nada ou algo que podíamos todos achegar para que eso todo sumase e fixese unha rede na que todos achegábamos, a xente que estaba aquí, pois para conseguir logros para o barrio, para a súa xente, e tamén para a xente que non era do barrio, que para mí eso era outro dos momentos ilusionantes, non? E centro a charla moi breve, porque despois seguramente que haberá ocasión de coloquio, en tres temas, en tres eixos, máis que temas, que son as persoas, as verbas e os recordos. E de persoas vou pasar moi por enriba, porque son tantas as que querería nomear, pero que non podo deixar de nomear a Quiquillo, a Marina, a Carmen, a Aurita, a Marimar, a Luís, a Manolo, a Emilio, a Juan, e tantos outros nomes que vos teredes sempre no recordo. Esta xente, nomear a esta xente, e nomear a quen fixo que esta historia de logros e reivindicacións se fose forxando, sempre coa colaboración, co compromiso e a acción das persoas que vivides ao redor da parroquia. Son persoas as que sempre, e esterei moitísima admiración, moitísimo cariño e moito agradecemento a todas e cada unha destas que nomeo e a todas e cada unha das coas que compartín momentos na parroquia. As verbas: compromiso, acción, solidariedade, convivencia, fraternidade, pertenza, participación, unión, veciño, veciña, son verbas que para min son Movemento Cidadán, o noso barrio, e son tamén Parroquia do Cristo da Vitoria, todas e cada unha delas. Recordo, e quero centrarme nunha palabra que a mellor ten así certo rechío, que é a palabra parroquia. Porque eu, daquela, cando nos anos, eu cheguei ao Concello no ano 92, e chegamos varias persoas aos servizos de normalización lingüística e creamos unha asociación. Tiñamos que ir moito a Santiago, e eu sempre lles dicía, non podo ir un martes porque teño reunión na parroquia, non, que estou dando clases na parroquia, non, é que vou pasar pola parroquia, e me dicían, pero que rayos faz ti nunha parroquia? Por qué? Porque asociaban parroquia a catecismo, clase, misa, tal, e eu dicía, es que eso non é a miña parroquia, porque para min era xa a miña parroquia. E dicía, non, tendes que vir, explicaba e dicía, non, o mellor xeito é vir e vivir a experiencia de estar nunha actividade, nunha misa das 12:15 aquí na parroquia. E de feito digo algunhas porque éramos case todas mulleres, viñeron e me dicían, vale, agora perdonamos eso de tantas actividades, non reunións e demais non poder facer porque tiñas que estar na parroquia. Digo, efectivamente, para min era eso, ese xeito de vivir en unión, en convivencia con a xente do normal, que ese é o máis bonito, non? Porque, volvo a dicir, esa parroquia era comunidade, compañeirismo, implicación social, non renderse
acompañar, estar aí. Para min eso era o fundamental. E non quero cerrar este capítulo das palabras sen dúas que para min as puxen ademais en mayúsculas. Aprendizaxe e agradecemento. Cando aprendín canto e canto, e estou ben segura que despois nas miñas posteriores etapas con distintas responsabilidades, estou segurísima que este pasar por aquí, este convivir aquí, me axudou a ver as cousas de outro xeito, non? Canto me aprendín, digo, do que significa ver polos demais, do traballo da xente, da alegría que se transmitía nas actividades, da implicación de quen participaba e de quen estaba alerta polos problemas. Son leccións de vida. Aprender da xente no día a día é unha das tarefas máis gratificantes. E iso, para min, era e é Parroquia do Cristo da Vitoria. E outra palabra é agradecemento a todas e cada unha das persoas coas que compartín experiencia na parroquia, do alumnado canto se aprende, canto e canto, compañeiras e compañeiros do Movemento Cidadán, profes cos que compartíamos horas de clase, de avaliación. Grazas pola oportunidade que me destes de participar, de estar e ser unha máis neste tecido ben traballado que é a parroquia. Volvo a repetir, estar aquí, compartir vivencias, proxectos, escoitar, axudoume logo cando tamén tiven eu que escoitar, que compartir proxectos e mesmo tamén que dicir que non a outros moitos. E xa remato con os recordos. E con recordos podería estar falando ata mañá, ata pasado, porque son tantos e tan vivos que podería estar, falaba da Bouza Enosa, que non recorda a campaña, que las camisetas, e a min, ademais, que me tocou vivir un acto simbólico que foi o de poñer a primeira pedra con Suso Costas. Chovía, pero ali estábamos con a Bouza Enosa. Non conseguimos, porque eu digo, non conseguimos, eu me implico, non conseguimos que o Colexio Alemán, que tivéramos un centro cultural, pero conseguimos que non houvese máis cemento e que houvese vida arredor de todo o que era conservar a Bouza, non? Entón, ese é un dos moitos recordos do Movemento Cidadán, ser pregoeira, quen me iba a dicir a min, que vir un día aquí a dar o pregón das festas do Entroido, pero tamén recordo sempre a presenza nunha das reunións do Movemento Cidadán dunha muller que estaba moi embarazada e que chegou e dixo: eu teño que coller a baixa porque vou ter un crío e estas persoas quedan sen ninguén. Eu non sei se vos... seguro que sí, non? Quen eran esas persoas que quedaban sen ninguén? A xente que estaba enferma de sida. E alá, eu recordo que estaban no Pirulí, no Almirante Vierna, e eu recordo que aí foi un poñerse en contacto con Érguete, fóramos a unha reunión con Érguete, e aí me deu esa oportunidade de dicir, hai que estar ao lado da xente que está sufrindo, que está padecendo, e esta era o que estaba facendo o Movemento Cidadán, a parroquia toda. Estar xunto con esta xente, poño este exemplo, pero hai moitos máis, cando foi o da Guerra dos Balcáns, que aquí eu podo dar unha neveira, non sei que, aquí se acollía todo o mundo. Cando estábamos repartindo froita que viña dos camións, porque como non eran bonitas e preciosas e lustrosas, como que non as querían, e aquí se repartía, dicir, que podo, xa digo, estar falando das xornadas en Vilán, cando comíamos alá, é todo un recordo que engrandece e que, dende logo, para min foi unha experiencia magnífica. Pero os recordos os quero centrar no meu labor, na miña chega, máis que o labor, na miña aprendizaxe tamén, dando clases para persoas adultas. Sobre todo eran mulleres e non novas, precisamente. Mulleres que por circunstancias múltiples e debidas, pois, ou non puideron acceder ao ensino ou quedaron a medio camiño, non? Eran mulleres, pero era ese alumnado que viña con ansias de aprender, con interese, con esas ganas, sobre todo, de dicir, eu creo en min e eu vou seguir e vou tirar para adiante. E iso é, para min, o máis importante, esa aprendizaxe que dicía antes, dese alumnado, nese querer tirar para adiante e ter esas ansias
e ese saber. E sei que as generalizacións non son boas, pero eu sí que as facía e dicía, o meu alumnado da mañá, sinto, colexio, amor de Dios, non vos... O meu alumnado da mañá está ali porque ten que estar. Porque ten que estar. O meu alumnado da tarde está porque quere, porque é unha opción, porque a quere aproveitar e sabe aproveitala e vai aproveitala. E cerro con 3 pinceladas, que son recordos de persoas e de superacións. Houve un momento en que cortaron o tema de poder darnos aquí o graduado escolar. Houve unha situación, bueno, pues aí se acabou. Ao pouco, vindo un día para aquí, para a parroquia, me encontrei cunha muller e díxome, sabes, agora comparto mesa e horas de estudio co meu neto. E eu, e me dice, sí, saquei o graduado e agora estou no nocturno en primeiro de BUP. Non me dicir que eso non é precioso, eso é unha maravilla e é unha oportunidade que a parroquia lle deu. Teño 2 casos que me tocan cerca porque os coñezo os 2. Un era celador, traballaba ademais onde meu pai, e por circunstancias tiven que ir ao centro do traballo e estaba en administración. Aproveitar a ese graduado escolar, esas horas que aquí se lle brindaban, que esa xente aproveitou e multiplicou en moito, e esa persoa pois estaba en administración, xa non estaba ou baixando ou subindo sillas de rodas, non? E outra, tamén outro que logo chegou a ser compañeiro, que de estar pois limpando rúas e demais, estaba tamén como conductor nun parque do Concello, non? Para mí eso foi unha satisfacción, unha grande satisfacción e unha oportunidade que me destes que agradezo. E remato con a que máis me impactou. Estaba aí en Alcampo un día destes, pero, bueno, o recén de rematar o do graduado. Estaba ali vendo queixos e tal, e se me chega unha persoa, un home, e me abraza. E, bueno, non lle caeu así un bumba, non sei por qué, porque son así moi dada. E me dice, non me recordas. E digo, agora sí. E me dice, son carteiro. Son carteiro. Era unha persoa que traballaba esporádicamente, que fixo o graduado escolar, que pasou unhas oposicións e que tiña un traballo. E isto foi grazas ao traballo que facíamos, que facedes, que se fai dende a parroquia do Cristo da Vitoria. Por lo tanto, moitas grazas por poder ser parte desta parroquia. Grazas. Bueno, moitísimas grazas tamén a ti, Marta, pola túa intervención, polas túas verbas. Temos xa un pouco de chute de ilusión. Gracias por facernos lembrar a historia, pero quédanos todavía por escoitar a Rodolfo. Coa súa perspectiva, que chegou aquí de cativiño, quédanos por escoitar a Rodolfo antes de falar. Bueno, bons días a todos e a todas. Falarei en galego, ainda que non é o meu... Todos os días non falo galego, ainda que debería. Primeiro de nada, gracias por contar conmigo. A verdad que é un pouco non sei, é un agradecemento que valoro moito, non? Eu vou falar un pouco da miña experiencia dende que cheguei á parroquia, ata que máis ou menos tiven que deixala por traballo e por circunstancias, sobre todo por traballo. Dende a punto de vista dun neno pequeno que entrou, que veu no barrio, que veu o barrio nos anos 80, con 6 anos, e que o barrio recén estreado, casi, pouco menos, se va 3 ou 4 anos máis, non moito máis o barrio, non? O que se coñece como barrio grande, de grandes torres, non de edificios máis pequenos, así, de grandes torres. Cheguei con a miña nai, con meu pai e con miñas 2 irmáns, eso, nos anos 80. Eu teño un problema, que teño moitas lagunas de cando era pequeno. Claro que por circunstancias da vida pois se borraron cousas que eran fáciles de borrar, pero outras... Bueno, entón, eu empecé en catequese, pois como todos, en iniciación. Fixen toda a tradición, ¿no? Iniciación, comunión, poscomunión,
logo fixen o que antes se chamaba as CES, que eran 3 años de confirmación, porque noutras parroquias eran 6 meses ou 3, che daban así, casi se canseaban comunión, confirmación, xa te podes casar. Nos 3 anos había que facer, sí ou sí, había que facelos, Entón, despois de aí estive en comunidades juvenís, pois non sei cantos anos, non me lembro, e despois tive que deixalo por traballo. Pero para que veixades que un recorrido é de media vida, vamos, media vida, non? Sobre todo a vida na época de formación, non? Eu lembro que viña a catequesis ao principio, eu penso que viña máis obrigado pola miña nai, porque claro, era pequeno, esas cousas, pero bueno, facías amigos. Miña nai, hai que decir isto, que viña dunha parroquia tradicional do rural, era a que vestía a Virxe do Carmen en Vilaxoán, o sea, ese nivel, que me leía libros de santos e todo isto, o sea, tradicional total, de Dios castigador, de pam pam, pam pam. Eu vivín o cambio da miña nai na parroquia, como foi cambiando por outro Dios distinto, por un Dios pai nai, por un Dios que acolle, que perdoa, que acompaña, e eso vin. Pouco a pouco vin como ela foi transformando como muller, non? Ela tamén, xa que foi o día antes de sí, o 25, onte foi o día de violencia da muller, miña nai foi daquelas valentes que alá polos 80 se atreveu a deixar o seu marido que lle maltrataba. Claro, unha muller sola traballando con 3 fillos, imaginadavos, éramos carne de cañón, nos? O sea, no barrio de Colla, tal como estaba o tema, o tema de drogas, de delincuencia, de marxinación, pois éramos carne de cañón. Eu podo decir que a parroquia foi a miña salvación. A miña salvación, entre comillas, quero decir. Miña nai tamén se sintiu, hai que decirlo, acompañada ao máximo tanto polas dominicas, polos dominicos, a nivel humano, a nivel económico tamén, o sea, penso que foi unha acollida inmellorable, penso. Vamos a ver. Entón, deixamos eso, porque logo vamos a reír un pouco. Dende pequeno penso que íbamos coa rutina, non? Acababas comunión, pois ibas a poscomunión, ibas a reunións, ibas a misa de nenos, pero logo o cambio foi cando pasamos a 14 anos ao instituto, non? Cando formas parte das CES, que se chamaba o proceso ese de ir a confirmación, non? Que se trataban xa máis temas máis sociales, empezabas a ver o tema de Jesús e de Dios dunha maneira máis transversal, non? Que todo iba relacionado. Entón lembro que os meus primeiros pasos na parroquia como colaborador foi gracias a Carmiña, que nos ensinou a tocar a guitarra, e algún nos decía: tú non cantes, Rodolfo, tú non cantes. Cando nos estaba cambiando a voz, imaginadevos, se xa non cantaba ben, terror era aquelo, vamos. Pasamos moi bons anos tocando a guitarra en misa, porque éramos moitos dos do meu grupo, pois aprendimos a tocar a guitarra, fíxate que daí saíon músicos, dos meus compañeiros de comunidades saíon músicos que ahora se dedican a música e viven da música, E todo foi gracias a esa señorita que está ali. E algúns tamén lle decías non cantes, e agora cantan, e moi ben, además. Bueno, eu lembro con moito cariño sobre todo esos pasos máis de colaboración así puntual, non? Xa con 14-15 anos nos empezamos a meter en cousas que había na parroquia, non? Porque para nosotros non era parroquia, era a parro. Esas escaleiras estaban gastadas de estar sentados aí todo o día. Estábamos sentados aí, quedamos, claro, non había móviles, non había nada, non había vida. Solo a vida da parroquia era. Quedamos na parro, que as nosas primeiras pelis no cine os vimos aquí. Nosas primeiras excursións fora, a miña primeira excursión fora de Galicia fixen coa Asociación Xuvenil Luar, que fomos a Madrid a ver a exposición de Velázquez, que saímos en tren, que foi unha panchada terrorífica, e alá fomos, o sea, para moitos a nós era descubrir casi o mundo, non? Coa Asociación Xuvenil había un montón de actividades. Nosotros primeiro, cando éramos máis pequenos, éramos partícipes desas actividades, pois campeonatos deportivos, que si visitas culturais, que si, bueno, un montón de actividades había, non? Pero logo, claro, cando fomos maiores, acabamos formando parte desas asociacións, non? Quero destacar tamén o grupo ecoloxista que Anxo e uns cantos máis formaron, que se chamaba o grupo ecoloxista O Modaco, que en galego era o morcego da cova. Tan fácil porque un día fomos a unha cova de aí arriba, ai, un morcego da cova, o Modaco, ala, xa quedou. Alguén se lle ocurreu e quedou, o morcego da cova. Tamén participábamos no movimento ecoloxista. Eu lembro, non sei se vos lembrades, os que sodes do barrio, agora vedes contenedores azuis, amarelos, e vendes de todo.
Eso non existía antes. Nós, cada 3 meses así, organizamos unha recollida de papel no barrio, se poñían carteles en todo o barrio de Colla, se recollía papel para reciclar, que yo donábamos á empresa que reciclaba papel, simplemente para que viñera o camión a buscalo, nada máis. Íbamos por todas as rúas con contenedores hasta arriba de papel, collíamos os verdes, os limpiábamos un pouco e montamos 5.000 ou 6.000 kilos de papel aí no diante da parroquia, tirados aí todos. Montamos unha boa, a verdad que fixéramos... Bueno, ao principio era un tema moi de participación así voluntaria, íbamos por aí, o grupo loxista era sobre todo descubrir un pouco a natureza, íbamos a facer excursións con Anxo, nos enseñamos os páxaros, os animais, íbamos a partir algún eucalipto que outro, xa daquela, fixadevos, éramos uns adelantados ao tempo, xa saíamos o que viña dos eucaliptos, pois facíamos, bueno, un montón de actividades, non? Pero logo foi crecendo a asociación ecoloxista, cando algúns fixemos maiores, fomos á universidade, claro, todo o que habíamos aprendido na parroquia o trasladamos logo ali, non podíamos estar non asociados ali, non? Pois nos metimos en todos os líos que había, estamos ali. Que si xuntas de facultade, que si claustro, que si montamos un grupo ecoloxista na facultade, ese grupo ecoloxista se xuntou con Modaco e con outros grupos e formaron unha coordinadora ecoloxista en Vigo, que no seu momento tiña moitísima forza. A única presencia ecoloxista e unha voz ecoloxista que había na cidade, a única que había. Nos reuníamos na parroquia, o que decías ti que o Papa decía que tiñan que ser os crentes e os simpatizantes, non? Pois a parroquia estaba chea de xente agnóstica completamente e que máis, e que negaba a iglesia, negaba a todo o mundo, e sen embargo viñan as actividades de aquí, viñan as reunións de Modaco, compartían a veces festas comuns ca parroquia, que se a Bouza, que si... O sea, evangelizamos dunha maneira así simbólica, non? A xente que non tiña para nada ninguna inquietude de social, a nivel religiosa, non? Vamos a ver, que máis cousas teño por aquí? Bueno, tamén, claro, facíamos moitas cousas en conxunto cas asociacións do barrio. É que decir, de Dorna, de Rueiro, de Monte Cidadán, que tiñamos reunións. Eu me lembro de ir, con 17 anos, pois a reunións con xente maior, que aportábamos o noso traballo para, pois, a festa da Bouza, que si o entroido, que si non sei que facedes vos, que non facedes. Era como, non sei, como algo rutinario, xa, era todo como un engranaxe. Ora ves, despois de que ti falaches que todo este plan estaba escrito, porque os dominicos mandaba yo ao obispo, mira, vamos a facer isto, e nosotros comíamos, e logo o Papa ven a refrendar, pero moitas anos máis tarde, claro, igual se podía haber adiantado algún, madre, sí, non estaba, está claro, sí, está claro que outro... Bueno, entón, que vos podo contar? Vamos a ver. Bueno, dende as asociacións que montábamos, sempre tiñamos o trasfondo religioso. O sea, ti, claro, ti eras ecoloxista, non? Pero claro que Jesús tiña valores ecoloxistas a tope. Sempre decíamos, claro, ti non vas a grupo ecoloxista, vas dicindo, no, es que Jesús é Dios, pero claro, es que non son religiosos, din, este está contando, non? Pero ti detrás defendías esas cousas e a defensa da ecoloxía ao final é unha defensa dunha utopía de outro mundo posible, que é a defensa de Jesús, non? Entón, intrínsecamente estábamos aí, pois, transmitindo esos valores, aínda que non os dixeras, non? O sea, estábamos como... Non sei explicar, bueno, estábamos aí... Sí, bueno, se explica, bueno, se entende, non? Se entende, vale, moi ben. Bueno, entón, eu, cando acabei a confirmación, porque antes acabas a confirmación e podía ser educador na fe, non? Entón, lembrome que cando nos confirmamos tiñamos que decir tamén o que nos queríamos comprometer, non? Daquela está moi de moda, pois eu me vou comprometer con movimento ecoloxista, ou comprometerme, non era unha obligación, non era como unha responsabilidade que cada un elexía se quería, non? Pois eu vou animar na parroquia, eu vou a facer de educador na fe, eu vou a traballar en movimento Óscar Romero, eu na miña facultade, bueno, cada un facía o que podía ou o que lle apetecía, non? Polo menos intentábamos, non todo o mundo tiña esa sensibilidade, esa capacidade de aportar, pero a intención era sempre, non? Me lembro que na parroquia, había un montón de accións fora. Sempre decían que a parroquia,
algunha xente de fora decía, pero que eso é un tema moi cerrado, un sitio cerrado, que como que vivíamos solo alrededor nos. E digo, non, é imposible, porque cada vez que organizamos algo sempre viña xente de fora, e sempre organizaba e participaba xente de fora. Lembro que todos os anos facíamos a reunión coa OAC, que íbamos ali a donde tocaba cada ano, con outras parroquias así cristianas, íbamos a todos lados, pues me lembro unha vez en Muros, outra vez en, bueno, un montón de sitios que íbamos a reunións. Logo, si había movimientos ecologistas, íbamos a reunión a todos os sitios, hasta Galicia íbamos con cousas de fora, o sea, de alguna maneira estamos representando a parroquia, porque Modaco era parte da parroquia. Na universidade, sempre tiñamos o tema de abrirse os demais. Lembro xente que entrou, dentro da universidade entrou a parroquia, o sea, a comunidades, o sea, que non tiñen nada que ver en outras parroquias, se entrou dentro, o sea, que eso de que a parroquia era un pouco pechada, eu sigo, quizás eran os críticos de que non querían intentar entrar, porque ti mesmo a biches desde fora, claro, desde fora. Claro, un exemplo, sí. Vamos a ver que teño por aquí. Bueno, tamén sempre hai que decir que sempre a parroquia estaba cerca, intentaba estar cerca dos demais desfavorecidos. O sea, eu lembrome que sempre estábamos ao lado do grupo Imán, eu colaboraba moitas veces con Cedro, que estaba Vicky ali traballando, e colaborábamos con Centro de Pendientes, sempre cos desfavorecidos. Lembrome cando montamos con Juan Antonio o tema dos chavales en conflito social que había no barrio, intentamos montar un local para animarlles e para que veran que se pode vivir de outra maneira, para acollelos e para que se sentiran un pouco queridos, que era o que menos tiñan o seu redor, non? O sea, eu penso que a parroquia sempre foi con ganas de abrirse a fora, o sea, sempre ese espírito de, primeiro, sempre buscar os desfavorecidos e logo abrirse ao barrio, incluso a xente de fora. Eu penso que é iso que sinto eu, que nunca tive a sensación de que era pechada, sabes? O sea, desde dentro, polo menos, nunca tiven esa sensación. De feito, compañeros que logo me dicen que a parroquia non se parece en nada, que eso non é iglesia, decía. E a veces tiñamos nas comunidades cando eres xoven dices tú, claro, pero que iglesia somos todos, non son solo os de arriba, non? Porque tiñas ese rollo, esa dúbida a veces, pero que, de feito, algúns, nos éramos 36 no grupo, e non nos confirmamos todos, porque algúns estuvieron todo o camiño, pero había cousas que non querían, entón preferían non confirmarse, pero seguían no camiño, incluso seguiron despois da confirmación nos grupos das comunidades sin confirmarse, porque había cousas que non estaban de acordo. O sea que, fíxate, se foi aberta que se acolleu a todo o mundo, claro. Que bueno, fíxadevos, a nivel persoal eu penso que me marcou tanto que eu por menos estudio biología, son biólogo, pero non exercín, pero, sin embargo, ao final encarei o meu traballo de outra maneira, máis cos nenos, co deporte cos nenos. Eu penso que o que aprendí na parroquia, dende os campamentos que fixemos, dende como se traballaba cos rapaces, esa sensibilidade, esa capacidade de acoller a todo o mundo, o trasladei ao meu proxecto de vida, de traballo, non? E que cando eu iba fora de monitor a campamentos da Xunta e por aí, os demais vían que eu era distinto. Eu, e cando coincidíamos dous da parroquia, lembro, anda por aí Fátima, que éramos os bichos raros, verdad, Fátima? Os que non queríamos timar os nenos, os que estábamos sempre pendentes dos que menos estaban, dos menos protagonistas, dos outro rollo, vamos, completamente, vamos. Entón, claro, ao final eu xa estaba cansado de traballar para outros e traballar a desgana de que non tiñan os valores que tiñan que ter cos nenos, pois que ao final me montei o traballo pola miña conta, ao final, que é a única maneira ao final de conseguir facer o que queres, non? Estar a gusto e que os demais aprendan cousas que o importante é que traballar coa xente, ser consciente de que hai xente que o pasa mal e que hai que axudar, os nenos non todos son iguales, bueno, todo iso, eu penso que o que son como traballadores yo debo a parroquia, claramente, os valores que aprendí na parroquia, con diferencia, vamos, os que non hai outra cousa. Que máis? A ver, decir... Bueno, falar un pouco de Vilán, que se falou pouco, non? Pero que creo que foi no 88, pode ser Vilán, pode ser, que se... 88. Lembro que o meu grupo, cando estábamos en 14 anos, a C1,
era primeiro debut daquela, o sea, o que é terceiro da ESO, sí. Fomos a Vilán, o campamento de Vilán, compraron os dominicos unha casa en Vilán, e claro, unha casa que estaba completamente derruída, pues era unha cousa así, estaba así o que se podía, uns colchón no solo, eu penso que todos os que fomos xóvenes en Vilán, quizás os adultos o viviron de outra maneira, pero todos os que fomos xóvenes en Vilán estamos de alguma maneira marcaos con Vilán, clarísimo, ademais. O que se vivía ali non se vivía en ningún sitio. Era como un gran hermano da época, ¿no? Non, pero mejor, claro, porque non había. Cando facíamos de outro mundo é posible, en Vilán era posible outro mundo. Estabas ali unha semana, era posible, completamente. Vivir de outra maneira era posible. Logo chegabas aquí, te dabas un ostión. Te dabas un ostión cojonudo, pero ao principio eu xuro vos que vivín cousas ali de rapaces que digo, é imposible que este sexa así ali. O sea, impresionante, vamos, cousas que digas ti, de abrirse de par en par a xente, de rapaces que na súa casa non facían nada, ali traballaban, limpiaban baños, se facía o que tiña que facer, da igual o que facer, se comíamos o que coméramos, non, daba igual, e logo vos que, ao ter unha casa, permitíache non só ir en verano, senón ir en convivencias durante o ano, entón, lembro con especial cariño, cando íamos de fíxate tú, un rapaz que está con 16, 17 anos, de ir de convivir... Non, minto, igual seramos comunidade. De ir con unha comunidade de adultos e convivir un fin de semana con unha comunidade de adultos. Lembro que fomos ca de Fernando de Nieves e con Gelucho e con Menchu, e falamos do que era o barrio, nos falamos con Luis, e lembro con un cariño tan grande esa convivencia. Éramos rapaces, joder, con 20 anos, que éramos uns pipiolos, e con xente que había formado e que había pelexado polo barrio e que nos daban leccións de vida a montón salí. E iso é unha cousa que o recordo con moito cariño, é verdad. Pois non sei que máis, o ideal sería facer preguntas, pero non sei se me quedei corto de cousas, pero non sei que máis contar. Non sei, bueno, sempre falo eu, desde logo eu caseime aquí, fixen a celebración da boda aí abaixo, mis fillos se bautizaron aquí, fixeron a comunión os dous, espero que fagan a confirmación, se todavía hai confirmación para aquela. Eu sempre digo, a ver, isto é un tema un pouco de broma, pero sempre digo, esperemos que non sexan os últimos cristianos os nosos fillos. Bueno, só digo, pero que para eso temos que loitar un pouco todos, e tamén, como miña nai me empurrou a seguir na parroquia, pois eu penso que sexan netos, sexan fillos, hai que, da cunha barrera, empurralos e decirlles por pouco que aprendas ali, madre mía, o que está aí fora está moito peor. Entón penso que, non sei, hai que animar a todo o mundo a que sigamos parte. Eu intentarei na miña, cando arregle un pouco o tema do meu traballo, volver a colaborar coa parroquia, que sempre que podo sempre fago cousas, pero é que é unha cousa que se vive ou non se vive, é así. Penso que o que aprendes aquí valche para sempre, porque é unha opción de vida completamente estupenda. Bueno, nada máis, penso.